Aproveitando que hoxe se celebra o Día Mundial do Medio Ambiente, Amigas das Árbores presentou por rexistro no Concello de Ourense as 2000 sinaturas recollidas en defensa do Xardín do Posío. Tomamos a iniciativa a Amigar das Árbores co resto de colectivos que forman parte tamén de Amigas das Árbores, non? En canto á situación que se está producindo no Concello de Ourense, o maltrato que hai ao patrimonio arbóreo, o maltrato que hai aos espacios verdes, sempre facemos fincapé que se incumpre os consellos e as normativas e as directivas tanto da Organización das Nacións Unidas, a Organización Mundial da Saúde ou a propia Unión Europea en canto ao número de árbores por habitante, en canto ao número de metros cuadrados de verde que ten que haber por habitante nunha cidade como a de Ourense, unha cidade que ademais ten unhas temperaturas extremas, xa o sabemos, non? E o único biorregulador, o único ecosistema que pode regular estas temperaturas precisamente son as árbores